Foi o 23 de diciembre de 2004, cando sofrín, un señor que viña bebido, en dirección contraria, levou un moto e levou un por diante. A raíz daí, levo 20 anos peleando con moitas cousas, pero sobre todo co dolor. Acórdame ter moitos pesadelos durante eses 19 días, de soñar con cousas que posteriormente soupen que eran así. O problema veu cando eu me despertei, e claro, eu sabía que eu non me podía mover, porque non tiña forzas, pero miraba para baixo e vía que da sábana só salía así un pé, só se vía un pé hacia arriba. Eu botaba a contar, dicía, seguramente outro este partido por aí. Agora, aunque non teña a perna dereita, o meu cerebro acórdase de como eran os comandos para movela. Entonces, claro, agora digo, eu movo a izquierda, ben, e movo a direita, e notas unha sensación que dices tú, moi extraña. Non o lembro ben porque o que che digo, fuñe preguntando a meus pais, os primeiros dixeronme que non, e cando me dixeron que sí, eu tiña cousas moito máis importantes que as que pelear. Un lunes operaban, quirófano 7 ou 8 horas, estabas unha semana recuperando, e volvían a operar outro lunes. Cando empecé a facer vida normal, é cando te empezas a dar conta de que che falta a perna, dos obstáculos que tes, dos que non. Procuro fer deporte todos os días, porque é fundamental para andar cas muletas. E depois tamén sempre me gustou moito o badminton, sempre me gustou moito o fútbol hasta que tuve un accidente. Vou ao ginasio todos os días, gusta moito o senderismo, fixen moitas rutas de senderismo cas muletas. Vou nas facer agora porque sei que depois a mellor non as podo facer. Entón é intentar fer o máximo posible, pois e depois non das, é algo que me encanta. Hai moita xente que me dá moita pena que a mellor teño un trastorno na vida máis e non podo fer isto, pero claro, sempre pensamos no que non poder fer, pero nunca pensas no que sí podes facer. A dor ten dúas cousas moi malas. Unha, cando che doi, é moi jodida. Pero cando non che doi, tens medo que che doi. Entón sempre estás ou con dolor ou con medo. E é aprender a convivir con eso. Eu teño moitísimo dolor, faime sudar moito, faime retorcerme dunha maneira, pero estou vivo. Tampouco estamos pedindo algo surrealista. Non estamos nin quitándolle a xente o alcohol, nin quitándolle conducir. Simplemente que non mezclen. E é super sencillo, porque cando unha persona bebe e vai coller o coche non ten esa conciencia. Entón, queda moito que fer, a xente non se dá conta dos daños que poden ter. Unha infinidade de colegios, a prisións, a universidades. É só o que a miña charla valera para que unha persona, nun momento que vai a coller o coche e diga acórdame do chaval que me deu a charla, eu xe me dou por satisfeito. O foco sempre é nos novos, nos pequenos. Eu teño tido charlas con señores maiores, e ao acabar a charla dicirme o señor maior, pois eu non uso cinto, vou seguir sin usalo. Sin embargo, non sí que notas que se involucra un pouco máis. Cando ven o que poden fer, cando lle enseño que tuve unha colostomía, que ven que teño un aparatorio insertado no ombligo, din, ostra, pois a cousa non é tan de broma como nós pensábamos. Así que, contentísimo.